da Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mondeo. Voulle dar a palabra, en primer lugar, a Manuel López Luaces, que é o director do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegón. Bos días. Ante todo, moitas gracias pola vosa presencia para o Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo. Importante unha xornada deste tipo. Como sabedes, o noso centro é o emblema da Consellería de Medio Rural en temas de investigación relativos a produtos agrícolas, a gandeiría, e non sempre somos conscientes de que potenciando esa agricultura, esa gandeiría, non temos por que ir en contra da biodiversidade, dos hábitats. Temos que buscar a maneira de encontrar un punto de equilibrio. Entón, unha xornada como a de hoxe sobre biodiversidade na Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mondeo, onde nos encontramos, é unha oportunidade para deixar claro que unha produción gandeira, unha produción agrícola, debe convivir cos espacios naturales, coa biodiversidade. Moitas veces pensamos que os animales salvaxes, os animales, os insectos, etc., son contraproducentes para as producións agrícolas e gandeiras, e non necesariamente é así. Eu, levando un poquinho ao meu terreno, son veterinario de profesión, e moitas veces pensamos que problemas de tipo sanitario que temos na nosa gandeiría, queremos involucrar a fauna salvaxe como responsable deses problemas sanitarios. A realidade é que ás veces é xusto o contrario, é dicir, nós temos unhas producións agrogandeiras nas que buscamos a concentración dos animales, buscamos unhas producións o máis rentables posibles, e ao mesmo tempo estamos potenciando a posibilidade de que haiba un problema sanitario, e moitas veces é debido a ese tipo de produción que extrapolamos os problemas sanitarios á fauna salvaxe, e non ao contrario. Bueno, un simple exemplo. Pola miña parte, este centro debe ser, penso, referente, por un lado, para axudar o campo da gandeiría, e ao mesmo tempo buscar ese punto de equilibrio que debe supoñer para manter a biodiversidade dos nosos espacios agrogandeiros, o noso espacio natural e da paisaxe que temos nesta a nosa Galicia. Pola miña parte, simplemente darvos a benvida e espero que disfrutedes da xornada de hoxe. Moitas gracias. De seguido, ten a palabra Jorge Vázquez Rey, que é o do Servicio Provincial de Conservación da Natureza. Bos días. Hola. Bos días a todos. Nada, vengo en representación da Dirección Xeral de Conservación, do Servicio Provincial de Conservación da Natureza. O seu servizo non pode estar por un viaxe. E nada. Tamén da nosa parte, nos parecían moi interesantes as xornadas de búsqueda de compatibilizar e ver posibilidades que hai para compatibilizar os diferentes usos agrarios, ou de gandeiros e tamén forestais, coa conservación da biodiversidade, non? Xa que a biodiversidade é a orixe de todas as producións agrícolas e todas as producións gandeiras e da alimentación hoxe en día, non? Nada, presentar simplemente o primeiro ponente, que nos dará un relatorio sobre a biodiversidade en espacios agrícolas e gandeiros e a importancia dos microhábitats. La vai impartir Cosme Damián Romai Cousido, é un biólogo e naturalista experto, ten desenvolvido traballos en diferentes áreas de estudio, dende a ornitoloxía ata odontoloxía e a xestión de hábitats, con diversas publicacións no seu haber. Damos o paso a... perdón. Sí, que te vou a presentar. Agora tócalle a palabra a don Santiago Vázquez Casás, que é o presidente do Grupo Naturalista Hábitat. Como ben dice Jorge, despois temos aquí a Damián, que nos vai dar unha
unha charla moi interesante, cos coñecementos que ten, non? Pero eu aquí represento lógicamente o Grupo Naturalista Hábitat. Eu cando coñecín a finca na man de Juan Castro xa fai uns anos, si me chamou moitísima atención a biodiversidade que englobaba que tiña esta finca, non? Todos sabedes que os grupos ecologistas, o noso é un grupo naturalista que se dedica ao estudio, á conservación do medio natural, facendo estudios, un poquinho poñendo a valor a biodiversidade do entorno. Pois eu cando cheguei a esta finca, pois sí, notei, salta a vista de todos que este entorno agrícola, con esta paisaxe que ten a finca, pois estaba cada vez reducíndose máis, non? Nos, as accións, como decía antes, as accións medioambientais, se nos enche a boca protexendo fragas, zonas húmedas, marismas, pero o entorno agrícola ten moitísimo peso na tema da conservación da natureza e da biodiversidade. É o que nós vamos intentar despois, no que nos vai tocar, poñer en valor, en que os que estades aquí, se sodes gandeiros ou agricultores, vexades que potenciar a biodiversidade neste entorno é beneficioso para todos. Como eu tamén poño un antecedente, eu estudio economías económicas, encántame as aves, a ornitoloxía. Estou convencido de que desde grupos medioambientales podemos expoñerlle aos gandeiros e agricultores a potencialidade que ten o seu entorno, o valor que ten, darlle un pulo a importancia que ten conservar este entorno, que, como todos vemos, como decía antes, explotacións forestais moi monótonas, digamos que o hábitat está mudando moi rapidamente, estamos perdendo este entorno. Entonces, pues bueno, o que digo, que temos que valorar cada vez máis este hábitat que se nos está perdendo. Entonces, pues bueno, un pouquiño o que vamos a intentar desde o noso grupo, pois poñer un poquinho en valor e que vos vexades que é posible e que é moi importante. E nada máis, por mi parte. Pois moitas gracias a todos os intervintes. Decíame, non sei que me dixo que tiñan que ser como máximo 10 minutos cada un. Creo que estamos cumplindo perfectamente o horario. O que pasa é que non calculaches que lle tocaba de último é a min. Por lo tanto, a mellor igual hasta suplo o tempo que non fixeron, que non empregaron os demais. Ben, eu probablemente tiña unha ventaxa con respecto a mairande parte da xente que está aquí ou a todos vos, porque eu si son daqui e pateaba este centro de investigacións agrarias antes de que eu fora, porque isto fixose nos anos 70, eu de neno pois andaba por estas corredoiras e andaba por estes montes e coñezo perfectamente a biodiversidade que había antes e máis a biodiversidade que hai agora. Por lo tanto, podo falar con coñecemento de causa, porque nacín aquí e, por lo tanto, incluso pois viña aos montes que levou despois, posteriormente, pois, o Centro de Investigacións Agrarias. Cando nos empezamos fai uns anos, creo no ano 2010, con isto da Reserva da Biosfera, ninguén creía en nós, estábamos 3 ou 4 tolos que parecíanos que podía ser positiva a declaración da Reserva da Biosfera en esta área, en este ámbito xeográfico tremendamente poboado, donde coexisten todas as actividades económicas do ser humano. En principio parecía a meirande parte da xente que era unha utopía. Realmente, gracias ao esforzo de 3 ou 4 persoas ou 5, como son Jorge, o xerente do GDR As Mariñas Coruñesas, Carlos Vales, que é o director do Castelo de Santa Cruz do Ceida, Pablo Ramil, que tamén é un investigador e ao mesmo tempo membro do Consello Científico da Reserva da Biosfera a nivel estatal, e de eu mismo, que efectivamente, desde un punto de vista político, non era fácil facerlle meter a xente na cabeza, fundamentalmente os distintos grupos políticos e a sociedade en xeral, de que a Reserva da Biosfera podía ser interesante e podía ser altamente positiva de cara ao futuro desta terra. Entendemos que de todas as terras onde están as reservas da biosfera, pero particularmente desta, pois, lonxe de parecernos unha utopía, parecenos que podía ser unha realidade. Comentaba antes con algunha persoa o tema das fragas do Eume, de que hai xente que protesta porque se fai dende arriba a baixo. Realmente, pois, ás veces hai que facelo así, porque
é necesario que a xente opine, pero alguén ten que facer algún traballo. Aquí fixemos ao contrario. Igual que en todas as reservas da biosfera a nivel mundial que as hai, pois normalmente suelen ser os Estados membros ou as comunidades autónomas ou mesmo as deputacións. Aquí fixémoslo dende abaixo, quer decir, dende os concellos, desde o asociacionismo que hai, ben sexa medioambiental ou asociacionismo de empresas ou cultural, sindicatos, universidades e os cidadáns en xeral. Foi algo que foi feito a conciencia, pero desde abaixo, e así podemos acadar ese consenso que temos a toda agora. Ben é certo que damos pasos pequenos, pero sempre firmes, e de feito estamos agora a 5 anos de que empezamos con isto, estamos absolutamente convencidos de que o podemos levar adiante, pero non o recoñecemento, que si xa o temos, sino o que ven detrás dese recoñecemento. En ese aspecto somos moi ambiciosos, somos tremendamente ambiciosos. Estamos absolutamente convencidos de que podemos ser capaces, coa axuda de todos, incluído o Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, de darlle unha volta ao que é o rural en Galicia, e concretamente, en este caso, poñelo como exemplo, como unha experiencia piloto, o que aquí se pode facer en este territorio. Estamos absolutamente convencidos que conservar a natureza é perfectamente compatible co uso dela por parte do ser humano, e que incluso poden aparecer actividades novas que poden ser rendibles desde un punto de vista económico e social tamén. Nós estamos seguros de que efectivamente facendo as cousas como estamos facendo unha formación que levamos a través do GDR en máis da Reserva da Biosfera, xa formando preto de 400 xóvenes ou non tan xóvenes. Estamos convencidos que poñendo en marcha unhas marcas de calidade en combinación coa xestora ou co grupo de xestores que hai a nivel estatal da Reserva da Biosfera, esas marcas de calidade de producións que xa está habendo no que é a Reserva da Biosfera, ou outras que se poidan producir, que poidan ser perfectamente adaptables a tanto polas características bioclimáticas ou polas características edafolóxicas do chan onde estamos vivindo. Para iso xa fixemos tamén un estudio da superficie agraria útil onde é máis convinte poñer en marcha determinado tipo de explotacións en base aos factores que antes vos estuve dicindo. Estamos absolutamente convencidos de que podemos facer unha pequena revolución no rural. E non consiste en eso, en volver outra vez a ter poboado todo o rural con aquelas explotacións de autoconsumo, de subsistencia, non. Consiste en volver outra vez a rural con explotacións que sexan dignas, tanto dende un punto de vista agrario como gandeiro como forestal, explotacións que sexan dignas e que unha persoa ou un grupo ou unha familia poida vivir delas dignamente. Estamos absolutamente convencidos, e tamén estamos absolutamente convencidos de que iso é perfectamente compatible coa biodiversidade. Fai uns días que tuvemos ocasións de escoitar a unhos profesores de agronomía de Andalucía, o que debe cunha nota moi importante do que decían eles, de falar de ecosistemas emprendedores. É dicir, que aquí ao fin e ao cabo do que estamos a falar é de que poida haber esa xente que teña esa iniciativa en esos ecosistemas que efectivamente temos necesidade de conservar, pero ao mesmo tempo tamén de melloralos. Tamén estamos absolutamente convencidos que se non fora por entidades como pode ser o Centro de Investigacións Agrarias, o CEIDA, ou mesmo os grupos ambientalistas e a Escola de Capacitación Agraria, todas as institucións que hai, a Escola de Agronomía de Lugo, tanto a de agrónomos como de forestales, que sin a participación deles non o podemos facer. Pero tamén é ben certo que somos conscientes de que non hai que ter moita presa, hai que facelo cunha base sólida, e neso é no que vamos a poñer en marcha nos vindeiros meses, e xa estamos adiantando as marcas de calidade. Vamos a facer outra formación de cara ao ano que ven, entre este ano máis o ano que ven, para estar preparados para o pistoletazo de salida. Querido director do centro, eu creo que cando a mí me plantexaron como alcalde deste municipio facer un espacio natural de interés local no Centro de Investigacións Agrarias, creo que ten un doble sentido. Eu vou dicir o que a mí me parece que deberíamos de facer. Si debería de ser un espacio, ou por menos parte del, un espacio natural de interés local,
para preservarlo, para preservar esa biodiversidade, pero ao mesmo tempo, por si a alguén se ocurre en algún momento cambiar este terreo que temos aquí, cantas hectáreas, os 400, ou debe andar a beira, non? Alguén alguna vez dixo que era un sitio estupendo para facer un campo de golf. Bueno, a mí pareceme que pode ser un sitio estupendo para facer un campo de golf, como pode estar en ruína casi todos, pero a mí pareceme que isto eu creo que debemos de aproveitar un poquinho máis para axudar precisamente a que o noso rural, que si ten as condicións óptimas para poder producir fundamentalmente no que a nos atinxe, polo menos vamos a intentar facer unha agricultura de cercanías, que esta poboación de 500.000 habitantes tan siquiera podamos facer unha competencia ás multinacionais que nos meteu a Unión Europea aquí. Por lo tanto, sin máis, sabestes que eu soltei un poquinho máis de rollo, porque tamén é a miña función. En este caso, volver a repetir moitas veces o que eu penso, o que pensamos, creo que é bo para concienciarnos todo o mundo. Eu espero que efectivamente a xornada de hoxe sexa fructífera, que podamos aprender moito de todos os intervintes, daros a benvida ao Concello, pero fundamentalmente daros as gracias, sobre todo a aquelas persoas que están arrimando o ombreiro, e moitas veces desinteresadamente, que iso é cando as cousas, e aí é cando as cousas se fan ben, que sin prisas, pero sin pausas. Moitas gracias a todos e que sexa fructífero. Jorge, ahora toca el señor. Sí, no. Ya está. Lo presenté, presentamos todas las veces porque bueno, como decíamos, Cosme Damián Roma e Cousido, biólogo e naturalista experto. Desenvolveu varios traballos en diferentes áreas de estudio, dende a ornitoloxía ata o donatología, a sección de hábitats. Ten diversas publicacións no seu haber, Sí. Andrés, axúdale o micro. A Jorge. Que non se escoita. Pues ben, bos días a todos e a todas. Ante todo, gracias por vir. Bueno, fago mía tamén as palabras de Santiso, e felicitarme tamén polo feito de estarmos aquí todos reunidos para este evento tan positivo. Espero que constructivo para todos e todas, porque é en parte, bueno, personalmente un tema que me apaixoa todo relacionado coa biodiversidade de espazos agrarios. Cando presentei o meu DEA, o meu Diploma de Estudos Avanzados na Universidade da Coruña, precisamente un dos traballos versaba sobre as comunidades de aves en zonas de mosaico agrosilvopastoral. Para iso tiven que facer bastante traballo de campo en diversas zonas agrícolas de Galicia. Empapéme un pouquiño, polo menos da riqueza de aves. Despois, co tempo, xa me din conta que non todo eran aves na diversidade destes espazos. Tamén había multitud de bolboretas, de odonatos, de libérulas, mamíferos, anfibios e réptiles, que a verdade conformaban un cadro moi interesante e desde logo apaixoante para tentar un estudo con este tema. Dixo vai a miña charla. Sabedes, hai o título, Biodiversidade en espazos agrícolas e gandeiros e importancia dos microhábitats. Vou deixar a propósito todo o relativo a medidas así como de axuste fino, como poden ser a instalación, por exemplo, de comedeiros, de caixas niño, de bebedeiros e demais, que falará Santi, Dani e Carla, para falar máis de conceptos un poquinho máis globais, que penso que poden axudar a atender conceptos como é o de biodiversidade, e sobre todo como é esta diversidade biolóxica dentro de contornos agrogandeiros. Pois nada, aquí están os puntos que vou tocar na miña presentación. Vou ver que se considera espazos agrícolas e gandeiros a nivel europeo, a nivel galego na Reserva de Biosfera Marías Curiosas e Terras do Mandeo. Que biodiversidade hai ligadas a espazos, unhas pinceladiñas, demais. Que características teñen as zonas de maior valor natural. Vou falar nun determinado momento deste concepto de zonas de maior valor natural dentro dos espazos agrícolas, porque é moi interesante, espero que tomedes nota. E de que microhábitats de interese
que microhábitats de interese hai nestes espazos, porque non todos son campos, non todos son cultivos de cereais, hai máis matices dos que a primeira vista pode un pensar. Por suposto que podemos facer nós, que vivimos no rural, ou polo menos que desenvolvemos o noso traballo no rural, en favor desta biodiversidade. Pois nada, biodiversidade biolóxica, biodiversidade, variedade de seres vivos sobre a Terra e os patróns naturais que a conforma, pois basicamente sería todo este conxunto de animais e plantas que viven no planeta Terra, máis ou menos a día de hoxe alrededor de 2 millóns de especies identificadas, aínda que se estima que realmente pode haber cerca de 10 millóns, hai grupos que se coñecen moi pouquiños, insectos, todos os tema de fungos, de liques, a verdade é que está aínda en efervescencia, está en pleno auxe de coñecimento. E esta biodiversidade está irregularmente repartida polo planeta. Hai zonas que se chaman hotspots, puntos quentes, que son os que atesoran maior número de especies, que falarei de cales donde están, bueno, no Ecuador, nos trópicos esencialmente. E hai que mencionar necesariamente que esta biodiversidade a nivel global está seriamente ameazada, porque precisamente estes puntos quentes son os que están experimentando, non todos, pero si boa parte deles, unha maior degradación nos últimos anos por causa do aumento da poboación humana, da presión sobre estes hábitats e dos servizos que podan ofrecernos. Este sería o mapa da biodiversidade global. É autoexplicativo, sabes onde están aí os puntos quentes, en Sudamérica, no centro de África, sureste asiático. Europa ocuparía aquí unha posición intermedia, media baixa, pero aínda así contén zonas que son de elevado interese, pero por outra causa, porque teñen elevada taxa de endemicidade. E isto que, bueno, pois que parte da súa fauna, da fauna de flora que atesoran, é exclusiva desa zona. Vale? Por exemplo, na cunca mediterránea hai un alto grado de endemicidade, isto é que podemos atopar aí moitas especies exclusivas. Vedes aí unha serie de lugares que son efectivamente os que atesouran grande número de especies exclusivas que moitas veces coinciden tamén coas zonas de maior diversidade en termos absolutos. Penso que se entende ben. Os niveles de ameaza son máis intensos, sobre todo naqueles países en vías de desenvolvemento xa desenvolvidos. Bueno, sabes aquí o que acontece en Norteamérica. Os colores vermellos indican zonas que están, falando así mal e pronto, máis chungas agora mesmo en termos de conservación da biodiversidade, como poden ser, xa vedes, Norteamérica, Europa en xeral, a India, China está agora mesmo experimentando unha enorme degradación dos seus hábitats naturais. Afortunadamente, pois, o grosso de moitas áreas, por exemplo, aquí da Amazonía ou do centro de África ou do sudeste asiático ainda se conservan ben, pero a verdade é que as previsións non son moi optimistas. Igual dentro de 10-15 anos temos que pintar de vermello prácticamente todo o mapa do mundo. Por grupos, mira, este é un mapa sobre a diversidade de aves no mundo. Tamén fixademos que coincide sensiblemente as zonas de maior diversidade biolóxica, os puntos onde hai máis especies de aves, tamén, de novo, zonas ecuatoriais, tropicais. Ves que aquí tamén as zonas do pé do Himalaya tamén é de alta diversidade de aves. Europa, pois aquí xa ten unha cor un poquinho máis intensa. Para outros grupos, aquí vedes florísticos e faunísticos, tamén hai diferentes lugares onde hai maior diversidade. Ahora fago solamente o foco en Europa, para que podades ver unha comparativa. No caso da flora, as cores máis escuras son a de maior número de taxóns registrados, aquí o vedes. De anfibios, vedes que as zonas quentes están por centro Europa, aquí de aves nidificantes tamén por centro Europa, para bolboretas un poquinho máis sesgado ao sur e tamén de mamíferos. Para cada un dos grupos ten os seus, digamos, os seus focos, os seus puntos de maior diversidade de especies. E isto se o facemos, por exemplo, un mapa coas especies de musgos, as especies de liques, saíranos cousas distintas. O sea, que cada un dos seus dos países ou cada unha das rexións ten as súas, entre comillas, especialidades. Bueno, ahora falo de temas xa que nos tocan directamente o tema desta xornada, zonas agrarias e gandeiras. Hai que pensar que as primeiras zonas agrícolas e gandeiras, entendidas como tal, pois se registraron en Mesopotamia. Isto que implica? Implica que o home cambiou parte da paisaxe existente para adaptar as súas necesidades. Pois ata ese momento pois aproveitaba pois esencialmente froitos silvestres, era sobre todo recolector,
podía ter tamén pequenas parcelas de cultivo, pero moi controlado, pero a partir dos 8.500 anos antes de Cristo é cando de verdade se produce este boom no aumento das superficies dedicadas á agricultura ou á gandeiría, e digamos que esta revolución agraria que naceu en Mesopotamia, onde actualmente está Irak, máis ou menos, entrou vía Turquía ou vía Asia Menor a Europa, máis ou menos sobre os 6.000, 5.500 antes de Cristo, e chegou a Galiza pois alrededor do 4.500 antes de Cristo. Obviamente, non estamos falando dun cambio radical na paisaxe, senón dun modo de entender a vida. Digamos, aquí estamos falando de os primeiros agricultores, os primeiros atesouradores de explotacións agrarias e de explotacións gandeiras, pero o que sería a paisaxe, a creación da paisaxe agrícola foi paulatina cos séculos. Non é unha cousa que estea, insisto, non foi unha cousa repentina, senón que foi paseniña e derivou no que temos actualmente, que é esencialmente un mosaico a través de toda Europa. É que efectivamente as zonas agrícolas e gandeiras, o que se chama en inglés farmland, constitúe hoxe en día o 47% da superficie de Europa. Áreas eminentemente agrícolas, pois aquí temos, sobre todo, norte de Francia, Inglaterra, Países Baixos, leste de Italia e as chairas do suroeste e do leste de Europa. Eses serían os puntos onde a superficie agrícola dedicada á agricultura supón máis, incluso a veces, casi o 80% do uso do territorio. Áreas eminentemente gandeiras están, vale, por toda Europa, pero teñen unha densidade especial no oeste de Europa, incluído Galicia. Mirad, este é un mapa de usos do chan a través do, bueno, sabes aí o Corine, igual se o coñecedes. As cores amarelas e alaranxadas corresponden a zonas, evidentemente, agrícolas. E vedes que as cores amarelentas predominan pois, por estas zonas que vos comentei, alrededor do Mar do Norte, tamén por as zonas de chairas do sur de Europa. E, sen embargo, a vertente forestal é máis importante pois, no extremo norte de Europa e nas zonas montañosas. Aquí ves unha paisaxe agrícola e gandeira típica de Galicia. Tamén pequenas explotacións gandeiras en zonas de media montaña do norte galego. Aquí, dentro da reserva de biosfera, esta zona xa coñecedes, ao lado do encoro de Abegondo Cecebre. E, bueno, os usos tradicionais se remontan moito no tempo. Mostro unha foto dos anos 70 en Vilariño de Conso. En moitos dos lugares onde antes había explotacións agrícolas, agora mesmo están ocupadas por plantacións forestais. É un dos cambios máis importantes dos últimos anos, como moitos prados de sega, moitas zonas que antes tiñan uso evidentemente agrario, agora mesmo foron abandonadas en detrimento deste monocultivo forestal. Bueno, non tanto en Vilariño de Conso, pero si en outros sitios de Galicia. Falo xa sobre diversidade ligada a espazos agrogandeiros. Estamos falando de que hai relativamente poucas especies, a ver que se me entenda ben, ligadas exclusivamente a este tipo de ambientes, pero eso non quere decir que non sexan importantes. No contexto, por exemplo, de Galicia, hai un certo equilibrio de especies que son forestais, de zonas abertas, ou que son generalistas, pero especies que son ligadas exclusivamente a zonas agrogandeiras son poucas. Como hai que explicar isto? Bueno, pois ten certa lógica. Moitas destas especies que ata a revolución agraria habitaban pois en pasteiros de alta montaña, en zonas esteparias, aproveitaron unha nova oportunidade que lle ofrecía o ser humano con estes cultivos agrícolas, que a veces ocupaban grandes superficies, alteraban hábitats forestais e creaban espazos abertos. E todas estas especies que, insisto, habitaban originalmente en zonas de pasteiros, en zonas abertas, ocuparon estas áreas agrícolas. E ocurriu, como que en día entonte. Entón, pois, sería lógico pensar que esta aclimatación aínda non é completa, digamos que aínda se están, como que en di, aclimatando pouco a pouco, pero que sí que se logrou é que moitas destas aves, sobre todo, estou pensando en concreto en aves, que antes tiñan áreas de distribución relativamente restringidas, porque se restringíanse solamente aos hábitats que eran abertos nestes lugares, pois esa, en Europa, a un nivel global, extenderon as súas áreas de distribución
parellamente o aumento das superficies agrarias e o aumento das áreas abertas ao longo dos milenios. Pero aínda así ata certo punto, porque, vale, está moi ben crear novas zonas abertas, estas aves aproveitanse delas, pero depende tamén da calidade desas áreas. Se ten un uso moi intensivo, con segas continuas, con emprego de produtos fitosanitarios que non son aceitados para a pervivencia, por exemplo, dos insectos dos que se alimentan, aínda que teñen un hábitat estupendo, igual non o usan en unha densidade moi baixa. Por iso, quero recalcar que a intensificación agrícola para estas especies é negativa. É tan negativa que, digamos que estamos tendo unha tendencia a empeorar a calidade deste tipo de ambientes abertos. Vale? Entón, a nivel europeo, están sufrindo moito as aves ligadas a este tipo de ambientes. O 76% das especies ligadas a este tipo de ambientes e o 70% dos microhábitats presentan un estado de conservación desfavorable a día de hoxe. Quero aclarar tamén un concepto que pode ser interesante, que é como se ensamblan estes ecosistemas agrarios. Hai que pensar que, como calquer outro ecosistema, pois, por exemplo, unha pradeira natural ou as zonas de estepa, pois hai unha serie de organismos que son os produtores, os consumidores primarios, os consumidores secundarios, os predadores, os superpredadores, e que teñen unha serie de relacións entre eles, vale? Constituindo non tanto unha cadea trófica, senón redes tróficas, unhas relacións a veces realmente complexas, e que pivotan alrededor deses espazos agrogandeiros. E son realmente comunidades que están, nas condicións ideais, estarían en equilibrio. Pero o que acontece? Que moitas veces eliminamos algúns destes actores, algúns destes elementos, e se produce un desequilibrio. E que pasa cando ocorre un desequilibrio en zonas agrarias? Pois que despois empeza a aparecer problemas, empezan a aparecer pragas, empezan a aparecer algunhas especies que se desmadran, entre comillas. Entón, eu penso que entender que alrededor dos ecosistemas agrarios tradicionais extensivos hai unha serie de redes tróficas montadas e que a conservación desas redes tróficas con todos os seus elementos é necesario para manter o equilibrio ecolóxico destas explotacións agrarias tradicionais, é importantísimo para despois entender que pasa se eliminamos un deses elementos, vale? Por exemplo, se eliminamos un dos predadores que inciden sobre algunhas especies que ao final acaban atacando sobre os cultivos, pois estaremos provocando que esas especies acaben aumentando en número e acaben provocando problemas para os agricultores. Entón, son os que se denominan pragas, e que son coñecidas por todas as persoas que levan traballando máis a moito tempo para combatilas. Hai unha serie de políticas, incluso favorecidas económicamente, unha serie de costumes, unha serie de tendencias actuais, tamén por noso propio modo de vida, que incidiría negativamente tamén na conservación da biodiversidade en espazos agrarios, en especies agrogandeiros. Por exemplo, a progresiva mecanización do campo está en detrimento de usos que eu penso que son máis hostibles para a conservación da fauna e da flora, como son segas manuais e todo tipo de traballos máis lentos, máis sensibles co contorno, pero moitas veces esta mecanización, estes usos de tractores, de segadoras e demais, acaban prexudicando seriamente a unhas especies. Estou pensando, por exemplo, na tartaraña cincenta en áreas agrícolas de Extremadura. A estabulación progresiva tamén do gando, digamos, a merma do gando en estado de, entre comillas, en liberdade, pois tamén é negativo para a conservación de especies que dependían precisamente desta gandería extensiva no campo para digamos, localizar moitos dos insectos que a súa vez estaban relacionados coa presenza deste gando no campo. Desde logo, estamos asistindo a unha simplificación do mosaico agrogandeiro extensivo que estivo vixente en Galicia e que estivo vixente en moitas outras zonas de Europa ata non hai tanto tempo. Estamos falando dun cambio para peor en anos recentes.
Ainda que, bueno, hai normativas europeas que restrinxe, fan recomendacións acerca do uso de fitosanitarios, sen usando en moitas ocasións de modo abusivo, de modo pouco axeitado. Estes produtos fitosanitarios tamén acaban incidindo negativamente nestas redes tróficas que antes comentaba. O número, tamén a simplificación das especies que se cultivan, digamos que estamos poñendo moitas veces todos os ovos na mesma cesta con unhas determinadas especies, a veces son casi sota, cabalo e rei as que explican a maior parte da extensión de zonas agrarias a nivel europeo, tamén vai en detrimento. O feito de que haxa unha grande variedade de especies cultivadas, que teñan diferentes períodos de crecemento, diferentes períodos de floración, iso incide positivamente na diversidade. O feito de ter poucas especies con uns ritmos moi marcados, iso prexudica en si mesmo a diversidade. Hai veces que efectivamente hai implicacións na fauna e na flora asociadas. O concepto de simplificación do medio agrícola, creo que o tendades nestes gráficos que vou poñer agora mesmo. Isto é o que está acontecendo a nivel prácticamente global, de como as pequenas explotacións que se integraban perfectamente na paisaxe agraria, na paisaxe agrícola, porque por unha ansia de aumentar a superficie cultivada se están alterando ecosistemas enteiros que poderían ter un grande valor ecolóxico. Pois este mosaico que vedes aquí, que inclúe un curso máis ou menos ben conservado dun río, ainda que vedes aquí o bosque de Ribeira está tocado, pero ainda así conserva especies de interese, que se conservan pequenos bosquetes, sebes, diferente tipo de cultivos. Pois este tipo de zonas atesora unha diversidade realmente considerable. Pero que pasa cando o simplificamos, cando facemos prevalecer as nosas efectivamente ansias de aumentar a superficie cultivada? Pasa isto. Pérdense moitos dos elementos, pérdense moitos matices dos hábitats, pérdense moitos microhábitats, e se empobrece en xeral. Vale, podemos ter unha maior producción, pero ao final acabamos empobrecendo a contorna natural da zona. Ben, vou falar de dous grupos que son os que me, digamos, centraron a miña atención nos últimos anos, que son as aves e as bolboretas diurnas. Hai unha, pois, podemos considerar a nivel, falo de Europa, en este caso falo de Europa, a nivel europeo, como aves ligadas a medios agrícolas un número relativamente pequeno de especies. En este caso son só 70. En Europa, nidificantes penso que son alrededor de 400 pico especies, 70 serían as ligadas exclusivamente a zonas agrícolas e gandeiras, bueno, tamén a zonas esteparias, a zonas de pasteiros naturais e demais. Destas 70 podemos considerar comuns no conxunto europeo 38. E algunhas das outras, das 32 restantes, se poden considerar como menos comuns, incluso algunhas delas están ameazadas a día de hoxe. Ben, destas 38 especies comuns, que son realmente un termómetro excelente para ver como lle vai a estas zonas agrarias en termos de calidade ambiental. Bueno, pois, desde o ano 1980, grazas a proxectos de seguimento que se coordinan en toda Europa a través de BirdLife Internacional, se estimou un declive destas 38 especies comuns en máis da metade. O sea que se no 1980 tiñamos 1000 parellas dunha especie dunha zona, pois con este declive xa baixa das 500. O sea, estamos perdendo a un ritmo moi acelerado, porque pensade que 1980 é como quen di Antonte, hai 35 anos, que na escala, digamos, evolutiva é nada. A nivel español, os declives das especies tamén consideradas comuns é do 22%, pero desde 1998. E hai evidencias que había un declive anterior. Entón, é posible, é moi posible, pero faltan datos, digamos así, duros para confirmalo, que o declive das especies comuns ligadas a zonas agrarias é parello en toda Europa, en todos os países de Europa, incluído tamén a nivel español. Ben,
sabedes aquí, bueno, o gráfico de como foi caendo en picado. Este é un indicador que antes o comentaba, de calidade ambiental de zonas agrarias, que o Common Farmland Indicator, e que a verdade que está funcionando moi ben, e que está poñendo de manifesto que é necesario encetar unha política agraria diferente, unha política agraria que, evidentemente, que faga compatible a produción agrícola coa conservación da natureza. E a nivel estatal, pois vemos que temos moita responsabilidade, porque as especies que hai ligadas a zonas agrícolas en Europa, pois a maior parte delas se atopan tamén como nidificantes na Península Ibérica, tamén en Galicia. A nivel español, por certo, este estudio, esta estimación, fíxose co programa SACRE, en base a unha serie de puntos, unha serie de cuadrículas, cunha metodoloxía idéntica, e se viu como, efectivamente, a evolución das aves de zonas agrícolas, que a liña de laranxa, foi decrecendo. Sen embargo, as de zonas forestais, a verdade é que lles vai bastante mellor. Sobre bolboretas diurnas, hai especies que están ligadas a zonas tamén de cultivo, por dos motivos. Primeiro, porque hai moitas especies que poñen os ovos en cereais, entón os cultivos de cerealistas son interesantes para a reproducción destas especies. Son as que se chaman, conteñen plantas nutricias para as súas larvas. Vale? E tamén moitas veces asociados sobre todo a pasteiros naturais e sostibles. Hai moitísimas flores silvestres, ventureiras, que son interesantes para estas bolboretas como recurso para de alimentación, porque teñen grande cantidad de néctar. Entón, todo o que supón fumigacións de cereais e de outras plantas son negativos para as bolboretas, hai mortalidades ás veces masivas. Os cambios dos pasteiros naturais ricos en flores cara a outros moitos máis manexados, menos ricos en flores, tamén é outro cambio extremadamente negativo para estas bolboretas. E hai unhas evidencias relativamente recentes de cambios importantes na diversidade, na abundancia de bolboretas diurnas, con declives, ás veces, realmente catastróficos. Esa hai unha certa conciencia a nivel europeo de falar de zonas de protección tamén para bolboretas. Para aves se fala moito das IVAs, despois das cepas, vale? Das zonas de especial protección para as aves. Agora se está falando moito das prime butterfly areas, como zonas prioritarias de conservación tamén para bolboretas. Aquí vedes un exemplo desta especie, a Xiomata meguera, saltacercas, e ten unha tendencia negativa en xeral a nivel en varios países europeos. Vedes o declive que hubo catastrófico tamén en Holanda. A nivel europeo, pois pasou no ano 90 a disminuir entre o ano 1990 e 2011 en un 80%, é unha especie que está, a verdade, que está bastante mal a día de hoxe. E para as especies de pasteiros de zonas de herbáceas, en xeral hai un declive constante a nivel europeo, tamén se consideramos somente os 28 países da Unión Europea, que se aproxima prácticamente a metade nun espazo cortísimo de tempo, desde 1990. O sea que, dito outras palabras, nos estamos cargando as bolboretas asociadas a zonas de pasteiros nun tempo récord, nun tempo absolutamente récord. Ese xa se propuxo a primeira rede de zonas importantes para as bolboretas, estas prime butterfly areas. Aquí vedes os puntos, de momento en Galicia non hai ningún, ainda que hai un par de zonas que se están barallando como candidatas. Estou xa rematando. Un concepto chave é o de heteroxeneidade. Vale? Que isto é de heteroxeneidade? Por que é tan interesante para falar de biodiversidade de espazos agrarios? Bueno, pois, primeiro, decir que aqueles hábitats agrogandeiros que teñen diferentes ambientes, que teñen diferentes microhábitats, ou que non son uniformes, dice que son heteroxéneos. E hai esta ecuación que é así, que a maior heteroxeneidade, maior diversidade de especies. E cando falo tamén de heteroxeneidade, non somente a nivel espacial da zona, dos usos da zona, senón tamén de intensidades de uso, tamén de rendimentos de uso, de como é tamén interesante que esas zonas que non sexan rendibles agrícolamente, que se deixen, o sea, simplemente que incluso que non compensen recollelas, porque eses lugares, esas zonas dentro de áreas gandeiras
poden ser críticas para a conservación tamén da diversidade. E tamén decir que os vellos métodos de cultivo, por menos o que sería a agricultura tradicional a nivel europeo, incluía este concepto de heteroxeneidade sen querelo, porque se fomentaba moito a rotación de cultivos, algo que ahora mesmo está casi como pasado de moda. Os barbeitos mantían esas zonas en cultivar dun ano para outro para que recuperaran a súa capacidade fértil. Había cómaros entre as terras, isto é, separacións, marxes entre cada unha das propiedades que se deixaban sen cultivar. Plantábanse sebes, naturalmente, para, sobre todo, en zonas de moito vento, ou se poñían muros para evitar que o vento afectara, e que ahora mesmo estes usos están prácticamente tamén en retroceso. Disto se leva publicado moito, xa desde 2003, sobre biodiversidade en zonas agrogandeiras, e ao final, tamén nun artigo recente de 2011, isto se concluiu que efectivamente era así, a maior heteroxeneidade, o sea, non tanto que os tipos de cultivo existentes se repartan desta maneira, que tamén, senón que existen diferentes tipos de cultivo que estén ben repartidos. E que as especies, se consideramos aquelas que viven nun tipo solamente de cultivo e noutro diferente, como cando están os dous tipos de cultivo presentes se atopan esas especies e despois outras tamén que se aproveitan desta, moitas veces, da consunción, das sinerxias que ofrecen este tipo de ambientes. Se leva traballando xa nos últimos anos sobre heteroxeneidade en paisaxes agrícolas, incluso hai esta rede que é unha rede internacional que se chama Farmland, que ten unha serie de puntos onde se están empezando a facer estudos, ou sea, se levan facendo estudos desde hai algúns anos sobre temas de biodiversidade agraria, que a verdade é que é un proxecto moi interesante. E fixadevos como utilizan diversos indicadores, que son as aves, os escarabellos, as arañas, abellas, bueno, tamén outros himenópteros, bolboretas diurnas, plantas que non son de interese de cultivo, e os sírfidos, que son os dípteros, que están asociados ás flores, son lectívoros. Con isto acaban tendo uns índices aínda máis completos que os que pode dar este programa SACRE que antes comentaba en España, que é solamente para aves, o seguimento están facendo a Butterfly Monitoring Scheme en Europa sobre o seguimento de bolboretas diurnas. Aquí tamén están dando datos sobre outros grupos para ver que tal funcionan. Están obtendo resultados parellos, tamén con un declive europeo. As zonas de maior valor dentro de áreas agrícolas denomínanse HNVs, que sería High Nature Value, que sería zonas de alto valor natural, e que pon de manifesto que hai diferentes calidades en zonas agrogandeiras alrededor de Europa, e que hai, efectivamente, algunhas zonas agrogandeiras que a día de hoxe sí que teñen un alto valor ecolóxico. Entón, identificalas é prioritario para empezar a facer estas medidas encaminhadas á conservación de determinadas especies que ahora mesmo están sufrindo moito. Estos mapas, que por certo son relativamente recentes, foron basados na análise do CORINE de cobertura de hábitats e tamén de datos de campo. E ao final de unha serie de zonas, unha serie de áreas que son estas HNVs, que serían prioritarias actuacións a favor da conservación non somente de aves, aquí está unha rata, senón de toda a diversidade en Europa. Aquí vedes, digamos, a extensión de zonas de alto valor, o sea, canto máis oscuro, eso quere decir que as zonas que hai de mosaico agrícola son máis importantes. Isto é, por exemplo, en Extremadura, prácticamente todas as zonas de mosaico agrícola son importantes, son de alto valor ecolóxico. Sen embargo, como Holanda, norte de Francia, non o son. E a verdade é que, aquí vemos que en Galicia está bastante, zonas pintadas de escuro, quere decir que temos en Galicia zonas de mosaico agrícola realmente interesantes. A nivel español, este sería a cobertura, ves que neste caso as zonas de Extremadura, Sistema Central, Serra Morena, extremo noroeste, tamén pequenas zonas montañosas do leste son dese interese. E por Galicia vedes que as zonas de maior valor ecolóxico, o sea, zonas agrícolas de maior valor ecolóxico, están aquí polo Val dos Xallas, do Sal Galega, interior de Lugo, e determinadas zonas de Ourense. Aquí na reserva de biosfera toca pola zona de Sobrado, sobre todo. Aquí está calculada a superficie de zona de interese, que para Galicia
é realmente considerable, porque chega máis ou menos ao 40 e pico %. O sea, o 40 e pico % das zonas agrícolas de Galicia se poden encadrar destas zonas de alto valor ambiental. E que podemos facer nós? Bueno, pois podemos dar valor a nosa explotación. Evidentemente, se vemos que as nosas fincas están en zonas de alto valor natural ou están próximas a alto valor natural, podemos emprender medidas para favorecer a conservación desas zonas que de verdade está confirmado que son de alto valor ecolóxico. Podemos aproximarnos a súa biodiversidade, pois investigando tamén por nos mesmos. Temos seguro que un coñecemento intrínseco, sabemos perfectamente, xa desde sempre, incluso culturalmente, que especies están ligadas a estes medios agrícolas, pois podemos dar un paso máis alá, podemos saber un poquinho máis sobre bolboretas, un poquinho máis sobre outro tipo de insectos, que sería un coñecemento xa un poquinho máis activo. Entender que pequenas accións poden ser moi negativas ou moi positivas, dependendo de cando e como as fagamos. Se, por exemplo, se implementamos microhábitats, e dai entro no tema dos microhábitats, podemos estar facendo accións que son moi simples, moi sinxeliñas e que poden ter un efecto realmente positivísimo, o sea, se existe a palabra, moi positivo sobre a biodiversidade da nosa zona. Pois abrindo charcas, mantendo os cómaros, deixando zonas a barbeito, mantendo madeiros podres nos bordes das fincas, construindo majanos. Actuacións deste tipo. Pois xa digo, desde construir, xa digo, unha poza, como se está facendo ahora mesmo no Ciam. Mantendo as plantas acuáticas ao lado de ribeira, mantendo este tipo de entornos, incluso árbores senlleiras, unha única árbore, un único carballo nunha zona agrícola, a veces é un auténtico imán para moitas especies que depende precisamente tamén son de zonas forestais porque pode utilizarlo como pivote para dispersarse ou incluso como punto de nidificación ou de alimentación. E se temos tamén pequenas zonas de arborado, pois mantendo madeiros podres que poden ser lugar onde se desenvolvan insectos que poden ser interesantes. E se temos unha finca en zonas moi pedregosas, como é nunhas zonas do litoral, pois facendo esas montoneras de pedras, podemos animar a moitas especies a que colonicen a nosa zona, ou mantendo zonas de cultivar, que serían os ermos. Nada, unhas recreacións ideais de como podría ser unha explotación agraria sostible dentro destas zonas de alto valor natural, mantendo pois diversas características das sebes, mantendo os cómaros, con diversas características, parcelas dentro dos cultivos que tamén poden ser lugares de dispersión, por exemplo, de aves que nidifican dentro dos cultivos. Se as nosas fincas teñen regatos preto, pois tamén podemos mantelos dunha maneira racional, pois mantendo auga nas calnes, zonas con diversas alturas de herba, a vegetación da orla das charcas, ou nos pasteiros naturais máis o mesmo, tamén mantendo esta heteroxeneidade que antes comentaba. Ata ter algo como isto, sería unha visión casi idílica dunha zona agrícola. Pois nada máis, se tedes preguntas, se tedes alguna cuestión, deixamos esos 5 minutiños para solventar dúbidas. Deixo aquí algúns links, vou pasando aquí algunhas ligazóns de interese que podedes tomar nota. Non sei se hai dúbidas, cuestións. Sí. Mira, que falabas da formación del paisaje agrario que é paulatina. Sí. Que non é paulatina. Porque os datos, como nos levamos traballando en 30 anos, se pode decir que a formación da paisaje agraria ha sufrido a lo largo de casi 200 anos, que comentabas que hai distintos períodos. Sí. Distintos períodos de formación, moitas veces enseñados con pérdida de biodiversidade, moitas veces enseñados con incorporación de novas especies. Eso non se pode decir que é unha formación paulatina, non era simplemente esa precisión. E despois o mapa que estás utilizando de Jaime Nature Value, creo que é un mapa xa moi bello, que ten moitos errores. Galicia está máis retratada porque o mapa de Clorín é un mapa moi mal feito, con moi mala información. Hoxe en día xe hai... Ese mapa non é válido, nin para Galicia, nin para España. De feito, para España hai novas informacións sobre valoración de hábitats
para todo o territorio e dan unha información moi distinta a que inicialmente se publicou neste traballo. Este traballo é un traballo pioneiro, ten ese valor como traballo pioneiro, pero non o podemos utilizar montándolo como peñásticas aí ao final e decir que a Terra ten máis valor que a reserva biosfera do Mandeo, non? Creo que ese mapa non permite facer ali a verse esa valoración. Gracias polo consello, sabes máis tamén desde logo deste tema. A pregunta, Pablo, é si, entón, na tua opinión, é superior a pregunta, recollendo o guante, ¿no?, que lanzase si existen hoxe en día datos, ¿no?, despois deste estudio pioneiro, de que efectivamente a biodiversidade agraria en Galicia é superior a que nesta primeira aproximación había, ¿no? É distinta por parte que pon aí. Sí, mira, é que para complementar o que comentabas tamén. Sí, perdón. Sí, para complementar un pouco o que comentabas, eu penso que paga a pena chamar a atención ou resaltar que unha das cousas que polas cales a paisaxe agraria ten un potencial de biodiversidade moi grande é pola diversidade estructural. É dicir, elementos como os valados de pedra, as sebes de árbores ou arbustos, as corredoiras, toda a diversidade estructural que significa eso. Significa o potencial de microhábitats que fai que ao final saia a diversidade de especies tan altas que sae, non? E conservar esos elementos da paisaxe tradicional nunha boa xestión do territorio sería estratégico. Entón, identificar, por exemplo, na reserva da biosfera, aqueles sitios onde a paisaxe tradicional está mellor conservada e intentar que esa diversidade estrutural se manteña no tempo sería fundamental, igual que a continuidade de determinado tipo de hábitats. Por exemplo, non ten nada que ver un prado feito un pasteiro novo plantado con os pasteiros antigos que teñen unha diversidade moitísimo máis alta de especies de plantas e, por tanto, de bolboretas ou de outros grupos de insectos. De todos modos, tamén os pasteiros novos, en determinados contextos, tamén, non digo que suplan os pasteiros naturais, pero sí que poden ofrecer oportunidades que igual de outra maneira non terían a unhas especies, sobre todo, de bolboretas. O tema dos manexos de pasteiros levase traballando no Reino Unido, non solamente para bolboretas, senón tamén para lavercas, para a cría tamén das avefrías e demais, dentro de entornos que están moi degradados, que están moi mecanizados, e simplemente deixando zonas que son meramente artificiais, o sea, están manexadas, pero cun uso moito máis leve, non tan intenso, iso xa ten un efecto positivo. Evidentemente non pode sustituir os pasteiros naturais coa riqueza de flores que atesouran, nin a súa complexidade estrutural, pero sí que poden, digamos, aportar algo en positivo que antes non tiña. Pero eu non falo de pasteiros naturais, porque en Galicia, de maneira natural, zonas de pasteiros serían escasísimas. O que falo é de pasteiros que levan existindo desde hai moito tempo, de manexos tradicional. Vale. E que esos pasteiros teñen moito máis valor que un pasteiro recén creado. Sí. Simplemente, e ademais que é fundamental seguir mantendo o manexo para que teñan valor, porque senón van a desaparecer. Estou de acordo. Sí, estou de acordo. A mí pareceme magnífica a túa intervención, é moi enriquecedora, pero gustaríame facer únicamente unha puntualización relativa ao principio de todo. O principio de todo, cando definías a biodiversidade, eu penso, nisto coincido con moita xente e tendencias actuais, que na definición de biodiversidade deberíase incluir tamén non únicamente o número de especies, senón o número e a complexidade das relacións entre esas especies. Básicamente, ademais, de importancia neste caso porque precisamente as relacións entre as especies que constituen a comunidade na zona agrogandeira son as que provocan os servizos ambientais. As relacións entre elas, non a simple presencia das especies, son as que provocan os servizos ambientais, que é un tema que aquí non se tocou moito, pero que evidentemente tamén é un aspecto de interese, non? Se temos unha explotación agrícola que está producindo, a parte de biodiversidade de especies,
biodiversidade de relacións que repercuten en servicios ambientais, temos unha maior justificación para tratar de convencer a xente da importancia da biodiversidade como tal. É unha única puntualización que eu penso que enriquecería ainda máis a tua intervención. Porque puxen isto de patróns naturais que se extende o que acabas de decir ti, porque isto é unha definición como que en día académica. En dos patróns naturais existen outras relacións que existen entre cada un dos elementos, que tamén sería dentro da biodiversidade. Tamén há uns matices máis, pero que basicamente o que dixeches ti, pero foi culpa mía que tamén para cortar a presentación e para non liarme puxen simplemente os patróns naturais que a conforman. Sí, pero non é unha crítica. Unha chega, non? No, pero agradezo a puntualización, sí. Bueno, eu tamén me sumo ás felicitacións porque, me gustou moito que se relacionara de unha forma científica profundidade, non? Non desde o punto de vista solamente entre comillas ecolóxico, a importancia que ten a conservar os espacios aurgandeiros para a biodiversidade. Creo que, como dixi, temos algo por descubrir aquí. Eu creo que temos un déficit bastante grande en aprender a valorar estes espazos. Por exemplo, creo que hai outros países como Portugal que teñen estudiado algúns tipos de hábitats agrarios como son os prados de rega, que no Caurel salen en todas as fotografías de natureza, pois os prados verdes que contrastan ca zona de monte e dan color ahora verde no outono con respecto a ese cromatismo, esa diferencia de uso que dependían da actividade do home, non? Prácticamente nas políticas últimas que hubo había que decían que en Galicia sobraba xente, sobraban agricultores e se foi perdendo toda esa paisaxe agraria. Eu, por exemplo, vexo que no plan director da Rede Natura non están, salvo que me equivoque, ben cartografiados todos estos prados de lameiros, que chaman en Portugal, e que están sin estudar. Sei que hai teses feitas en... Pablo Ramil pode apuntar algo sobre... É que estou pensando en él, precisamente. Que opine, porque eso sabe de mapear de estilo, debe saber...